Castroverde celebró este domingo a 16ª edición da Feira de Artesanía e Gastronomía nun entorno privilexiado, o seu campo da feira, que conserva en bo estado os antigos pendellos de pedra e lousa. O presidente da Deputación de Lugo, José Tomé, participou na inauguración e percorreu o recinto canda o alcalde de Castroverde, Xosé María Arias, a deputada de Cultura, Iria Castro, e o pregoeiro, o publicista, Enrique González. Un centenar de artesáns e productores puxeron a venda o froito do seu traballo e houbo demostracións de oficios tradicionais que mesmo manteñen vivos as novas xeracións, como é o caso de Álvaro Pin, zoqueiro de 16 anos autodidacta que espertou o interese de moitos dos visitantes. José Tomé felicitou o alcalde e o seu equipo de goberno por esta iniciativa referente na comarca, a que a Deputación achega 20.000 euros a través do Plan Único Provincial, polo valor engadido que a promoción do traballo dos artesáns supón para xerar riqueza e fixar poboación no rural. A concentración de motos e coches clásicos, os espectáculos para todos os públicos e a música tradicional, cos grupos Zucurrundullo e Legua Dereita, animaron unha completa xornada de feira que satisfixo a todos.